Ola, amigas. Hoxe vamos empezar a falar de electrónica. Como ben vos dixen no vídeo de presentación, vou comezar de cero, como quen di. Supoño que máis ou menos todo o mundo ten uns coñecementos mínimos de electricidade, que sabe que a electricidade son electróns que se van movendo por un cable e ao pasar por exemplo, unha lámpada, o paso dos electróns por esa lámpada fai que se produza luz. Hoxe vou tratar de explicar un pouco por riba e para que se me entenda cal é a diferencia entre electricidade e electrónica e cal é a diferencia entre electrónica analóxica e control programado, que é o que imos facer nós co tema da horta. Ben, a electricidade baséase no movimento de electróns a través dun circuito. Normalmente temos un elemento que produce unha diferencia potencial, unha voltaxe entre dous puntos, que son os xeradores, poden ser xeradores de moitos tipos, normalmente a electricidade que nos chega ás casas é corrente alterna, que eso xa é unha cousa un poquiño máis complicada que non vamos entrar agora neso, e ao ter esa diferencia de potencial eu podo crear un circuito que leve eses electróns a un actuador. Entón temos un xerador, un actuador. Actuadores hai de moitos tipos, pode ser unha lámpada, pode ser un motor, pode ser unha resistencia que dea calor. E entón eu podo facer un circuito que leve a electricidade desde ese xerador ata o actuador. O único que teño que facer para que funcione ese circuito é deixar pasar a corrente eléctrica, ese movimento de electróns. Ben, entón eu normalmente, cando quero facer funcionar un actuador, teño uns elementos de control, como pode ser un interruptor ou un conmutador, e accionando eses elementos, que simplemente o que fan é pechar ese circuito e deixar circular os electróns, é o que facemos normalmente cando teño un interruptor dese tipo, eu doulle e a luz acende, e volvo a darlle e a luz apaga. O sistema é bastante simple. Cal é a diferencia entre electricidade e electrónica? Por que isto que acabo de facer non ten que ver ca electrónica como tal? Porque na electrónica nós traballamos con información. A información coa que traballamos pode ser de moitos tipos, pode ser simplemente a cantidade de luminosidade que hai nun sitio, información sobre condicións atmosféricas, pode ser información sobre o tempo, pode ser información sobre a cantidade de electricidade que chega a un sitio. Hai moitos tipos de información coa que podemos tratar en electrónica. En que consiste ese tratamento desa información que facemos en electrónica? Pois nós normalmente temos uns sensores que convirten condicións físicas en variacións da corrente eléctrica. Pode ser variación da resistencia de algún elemento, pode ser variación na voltaxe que produce un elemento. Hai moitas formas de facer sensores, non nos vamos a meter con calma, cando teña que explicar cada un xa o explicarei. Entón, ese elemento, ese sensor vai producir un sinal. Nós imos tratar ese sinal e imos facer que un circuito actúe en consecuencia. Exemplo, eu se quero que esa luz se acenda non cando eu lle dea un interruptor, senón simplemente cando fai falta, cando a cantidade de luz ambiente é pequena, o único que teño que facer é un circuito como este que está aquí, que é moi pequeniño, que ten nada máis que un transistor, dúas resistencias e un sensor de luz. O sensor de luz ambiente, esa resistencia LDR, é unha resistencia variable que varía a resistencia, valga a redundancia, que opón o paso da corriente dependendo da cantidade de luz que incide nela. É un circuito moi sinxelo, ten catro elementos, estes elementos costan céntimos, realmente. Se eu eses elementos os conecto a un relé fai de interruptor de un circuito máis grande, podo facer que ao baixar o nivel de luminosidade se me encenda a luz. E se volve a subir o nivel de luminosidade, a luz apágase. Isto que pode parecer unha tontería, é o sistema con que encenden os alumeados públicos hoxe en día na maioría dos sitios, ou un sistema similar. Eu aínda lembro cando na miña aldea había unha chave e o da taberna iba alí a darlle todos os días para encender as luces. De feito, sabías que cando non se acendía a luz pública é que lle pasaba algo ao Moncho. Ben, este é un circuito, repito, moi sinxelo. Neste caso traballamos con un sensor de luminosidade, hai moitos tipos de sensores. Despois imos ver máis tipos de sensores. E este tipo de circuitos son moi útiles cando tes que facer unha cousa moi concreta. Cando hai que facer, pois eso, a nivel de luminosidade que se encenda unha luz. Incluso lle podería regular o nivel de luminosidade engadíndolle outro elemento, un só elemento máis, que sería un potenciómetro. E aí podería regular a que nivel de luminosidade quero que se me acenda a luz. Estes circuitos electrónicos moi sinxelos para cuestións un pouco máis elaboradas non nos veñen ben. Hai circuitos máis complexos que se poden facer a base de hardware nos cales podes unir varios sinais para que che dean unha saída concreta nunhas condicións determinadas. Un exemplo moi claro sería o de un invernadoiro porque, por exemplo, eu podo regar dependendo do nivel de humidade que hai no chan e podo ter un sensor de humidade no chan, pero non se rega de noite, porque de noite as plantas non están producindo, non están facendo a fotosíntese, entón é unha tontería regar porque non perden agua. Eu podo facer un circuito que regue cando ese sensor de humidade detecta que hai pouca humidade e hai unha luminosidade suficiente. Eu podería facer un circuito engadíndolle varios elementos, algún transistor máis e algún sensor máis que faga que regue nesas condicións. Incluso se lle podería poñer un tempo determinado engadíndolle algún elemento máis. Pero para facer eso fan falta uns coñecementos de electrónica xa bastante avanzados. A vantaxe que teñen estas cousiñas que teño aquí, este é unha placa de Arduino. O Arduino é un controlador programable que se chama, que o que fai é ler sensores e facer que actúen diferentes actuadores. A diferencia entre isto e isto son circuitos diferentes, este é un circuito, este é outro circuito, é que eu aquí podo dicirlle, a través dunha programación, a través de un software, que faga algo concreto. Por exemplo, eu aquí teño este mismo circuito que teño aquí, tamén o teño aquí. Isto ten un sensor de luminosidade. Eu podo dicirlle a esta tarxeta controladora que me acenda esa luz en caso de que a luminosidade se reduza. Pero por que vou facer eso si o teño aquí e me sale máis sinxelo e máis barato que facer isto? Porque eu neste caso non só lle podo dicir que acenda a luz, sino que lle podo dicir que, por exemplo, acenda a luz e se os niveis de luminosidade volven ser os que teñen que ser, que aguante 10 segundiños por si acaso. E despois apágase outra vez. E se isto non me gusta, eu podo variarlle a programación, agora mesmo teño conectado co ordenador, non ten por que estar conectado para funcionar, sí para programalo, unha vez que está programado, mantén a programación aí. Ahora este encendido e apagado foi aí un pequeno bug que ten. Eu agora cambiei a programación e agora non quero que estea acendido durante 10 segundos, senón que agora quero que cando pare a luz acenda e apague varias veces durante un segundo. Entón, cal é a vantaxe desto? A vantaxe desto é a versatilidade. Eu podo conectarlle un senfín de sensores e podo conectarlle un senfín de actuadores e podo facer que actúen os actuadores dependendo ou non dependendo do que poñan os sensores. Podo facer que algúns actúen x veces ao día predeterminadas, podo facer que actúen dependendo da humidade do chan, da humidade ambiental, da luminosidade, etcétera, etcétera, etcétera. E iso dáme unhas vantaxes moi grandes en canto a controlar un sistema electrónico sen necesitar tanto coñecemento de compoñentes electrónicos concretos. De feito, apréndese moito de electrónica andando con estes aparatos, simplemente entendendo como é que funcionan os distintos sensores. Sensores hai de moitos tipos, eu vouvos presentar algúns, por exemplo, temos así cousas que imos utilizar. Este é un sensor de humidade e temperatura ambiental. Este xa é un sensor bastante exacto. Temos este que é similar, pero este non ten tanta exactitude, vale? Pero son sensores de humidade e temperatura ambiental. Este é un sensor de humidade do chan. A humidade do chan é moi doada de medir porque a humidade conduce a corrente, entón podes saber a cantidade de humidade dependendo. Da cantidade de corrente que pasa entre estes dous bornes, e isto é unha pica que se chanta no chan, entón mide a electricidade que pasa dun lado a outro. Pasa máis electricidade hai máis humidade, pasa menos electricidade hai menos humidade. Este é un sensor de chuvia ou de agua, que basicamente é o mismo, como a agua conduce electricidade, ten estas barras que son conductoras e dependendo da cantidade de agua que haxa aquí, vai conducir máis ou menos a electricidade. E xa indo a cousas un pouquiño máis complicadas, este, que é moi habitual velo en robots, pero ten moitas aplicacións tamén en moitos outros ámbitos, é un sensor de distancia por ultrasón. Ten un emisor de ultrasón, ten un detector de ultrasons, entón, dependendo da distancia do obxecto que teña diante, mide ese eco, basicamente como fan os morcegos, vale? Outro que non é un sensor, pero se pode utilizar como tal, é este, que é un potenciómetro, co cal podemos regular nós algunhas cousas como, por exemplo, pois a cantidade de luz ou outros elementos. Hai sensores do que se vos poda ocurrir, e incluso hai sensores xa un pouco máis caros que poden ser pois sensores de gases concretos que poden medir o nivel de CO2 no aire, o nivel de óxido de nitróxeno. Hai infinidade deles. Non hai máis que facer unha búsqueda por internet de sensores electrónicos e aparecen 50.000. Tamén hai unha cousa, estes son relativamente baratos e, por exemplo, sensores de medidores de gases así un pouquiño máis concretos e precisos pódenche costar hasta 60 euros, cando isto costa 1,50 €. Tampouco nos fai falta medir o CO2 dun invernadoiro que teñamos na casa. Ben, e actuadores, tamén temos distintos tipos de actuadores. Os máis habituais son, aparte das luces, os LEDs, ou esta luz, son actuadores moi habituais. Se utilizan moito en invernadeiros tamén, por exemplo, luces para que as plantas produzan de noite. Un actuador moi simple este, que este supoño que máis ou menos o coñeceredes todos, que é un motor. Un motor un pouco máis elaborado é o que ten este aparato. Este é un ventilador dunha fonte de alimentación. Un ventilador dunha fonte de alimentación o que fai realmente é regular a temperatura. Entón tamén o podemos utilizar para regular a temperatura de calquera outro sitio. Dentro dos motores temos uns motores un pouco máis complexos como este. Este é o que se chama un motor paso a paso. Un motor paso a paso é un motor controlado electrónicamente no cal non ten por que estar xirando seguido, senón que pode controlar a cantidade de grados que xira. Podes dicir, xira 3 grados ou xira 27 grados. Son o tipo de motores cos que funcionan as impresoras 3D ou as máquinas CNC, moitas impresoras, fotocopiadoras, que teñen que medir moi ben a cantidade de movimento que teñen os papeis ou os rodelos. Unha cousa similar a esa, máis pequena e menos potente, son estes servomotores. Este ten un mini motor aquí dentro que tamén se controla os grados de movimento de outra forma diferente e non ten tanta potencia como este de antes. Este outro actuador, este tamén o coñecedes, é un ecrán LCD, o cal podemos utilizar para sacar información e un que nos vai ser moi útil vai ser este. Este actuador é unha electroválvula que nos vai a permitir o paso de agua ou non, dependendo do que lle mande a controladora. Ben, este tipo de aparatos, ou ventilador ou algúns motores non os podemos conectar directamente á placa controladora. Por qué? Porque isto funciona con 5 voltios, é moi sensible, as subidas e baixadas de voltaxe ou de intensidade poden ser perxudiciais e a intensidade de corrente que saca por estes cables que están aí conectados ten que ser moi pequeniña. Entón, se lle conectamos un aparato que lle exixe demasiada cantidade de corriente, pode acabar queimándose. Por iso, para evitar que pase tanta corrente pola placa controladora, para conectar este tipo de aparatos utilizamos ou ben unha circuitería aparte, un amplificador de sinal que nos permita conectar un motor ou algo similar, ou ben utilizamos un aparatiño como este, que son estes que están aquí, que son relés. Estes relés o que fan é conectar dous circuitos diferentes. Temos un circuito que funciona cunha voltaxe moi baixa, que é o que conectamos aquí, e funciona como interruptor de un circuito máis grande que pode ser incluso un circuito normal de corriente alterna 220 voltios, como é o da lámpada esa. Por eso eu podo facer iso. Ben, en resumo, imos distinguir entre electricidade, electrónica analóxica. E electrónica digital con controladores programables. Nesta canle ímonos a dedicar a este último tipo de electrónica. No próximo vídeo explicarei máis ou menos que é esta plaquiña de Arduino, como funciona, como lle imos ter que conectar as cousas, que partes ten, para que nos vale, etcétera, etcétera. Ou sexa que o próximo día vai ser Arduino 101. Por hoxe creo que nada máis. Un saúdo e non esquezan curtir e suscribirse. Adeus.